Imos falar hoxe en clave social con Alfredo Saborido, que é coordinador de Alcer Coruña. Nos presenta as actividades que a entidade vai desenvolver nos próximos días. A semana que ven, o día 12, celebrase o Día Mundial do Ril. E temos que falar, lóxicamente, de seguro un montón de propostas para tentar sensibilizarnos a todas e todos sobre a necesidade de doazóns e tamén para comprender a casuística e as problemáticas das persoas que necesitan un trasplante ou que teñen algún tipo de insuficiencia. Que tal, Alfredo? Moi bons días. Hola, que tal? Moi bo día a todos e todas. Antes que nada, agradecer a túa presenza, como sempre, que te chama Radio Culleredo, e un poquinho saber cales son as principais actividades que vai haber a semana que ven con motivo deste Día Mundial, que segue sendo necesario, evidentemente. Mira, este día é un día no cal de Alcer Coruña, dende a Federación Alcer Galicia, saímos á rúa con accións que pretenden visibilizar a enfermidade renal crónica e pretenden visibilizar, sei que sempre digo o mesmo, pero é así, pero é unha realidade, é dicir, habitualmente temos conciencia máis menos do que é máis ou menos beneficioso para a nosa saúde cardíaca ou para a nosa saúde hepática, pero da saúde dos riles coñecemos moi pouco. E cada vez as cifras de enfermidade renal crónica van en aumento pois por moitas cuestións, non? Por moitas cuestións de que dende os sanitarios se denominan factores de risco, non? Que teñen que ver co exceso de peso, non polo exceso de peso dende a diversidade corporal, sino que ten que ver co exceso de peso dende hábitos de vida non saudables, teñen que ver cos nosos hábitos de vida a día de hoxe extremadamente sedentarios, teñen que ver co consumo cada vez máis elevado de azúcar, e por outro lado están moi ligados a moitas comorbilidades, é dicir, a moitas outras patoloxías, especialmente con todo o que ten que ver co cardíaco e todo o que ten que ver ca hipertensión. Entón, saímos á rúa a recordar isto e a recordar que facéndonos unha analítica unha vez ao ano de ouriños ou de sangre, temos o noso diagnóstico de como funcionan os nosos RIS detectado, o cal é fundamental para poder facer prevención. Digamos que o mellor o RIL é o grande silente, non? Porque o mellor non nos damos conta, non presenta, entendo polo que me dis, o mellor tantos síntomas claros como outros órganos do corpo que cando non van, cando hai algún problema, o mellor non nos damos conta, non cando xa hai un síntoma claro, non? Pero o mellor lle otorgamos menos importancia porque non nos damos conta de que nos está a pasar algo e o mellor xa o temos riba e non o sabemos. Correcto, moitas veces non o sabemos e non saber, a veces estar desinformados e desinformadas é a peor ferramenta que podemos ter, non? Estar informados e informadas é a mellor ferramenta que podemos ter para manexar situacións. E no caso dos riles, os riles funcionan, deixan de funcionar e comezan a mal funcionar, e ese mal funcionamento se vai alongando ao longo do tempo, chegando a situacións graves, sin que nos deamos en absoluto conta, non? Entón, de aí o fundamental de que estas campañas as podamos realizar e que seamos conscientes de que mirarnos a nosa tensión, revisar o noso azúcar é moi importante para poder manter determinados niveis de saúde renal a título individual, senón unha cuestión de todos e de todas. Dicías que as actividades vanse centrar, vai haber algunha saída, vais descolocar mesas ou puntos de información en algún punto concreto da comarca, vai haber algún tipo de charla? Pues mira, como entidade provincial que somos, teremos actividades tanto na nosa delegación de Ferrolterra, na delegación da área de Coruña e na delegación de Santiago. Nos tres espacios imos estar facendo medicións de tensión e máis de glicosa. Pretendemos estar en espacios onde nos podamos achegar á poboación xeral para transmitir esta mensaxe. Vale? Moitas veces confundimos o Día do Doante co Día Mundial do Ril. O Día Mundial do Ril é un día de prevención da saúde renal, de sensibilizar con respecto a como cuidar os nosos riles. E imos estar en Ferrol, imos estar no centro comercial Odeón o día 11 de marzo,
e o día 12 de marzo imos estar cunha mesa informativa no Centro Cultural Universitario. Despois na Coruña imos estar cunha mesa informativa na Facultade de Enfermería o día 11, igualmente o día 11 imos estar cunha mesa informativa na Fundación San Rafael, e o día 12 estaremos cunha mesa informativa no CHUAC, cunha experiencia dunha actividade virtual acompañados por unha farmacéutica que está ali cunhas gafas de realidade virtual que nos van a acompañar nestas medicións de glicosa e de tensión. E pola tarde, o día 12, que é o propio Día Mundial do Rin, que sempre coincide co segundo xoves de marzo, estaremos cunha mesa informativa no centro comercial de Marineda City. En Santiago estaremos cunha carta informativa todo o día facendo medicións de glicosa e máis de tensión arterial o día 12 de marzo. Bueno, por tanto, vai haber moitísimas oportunidades, non, de informarnos. Hai pouca información, entendo, e iso que sempre decimos que hai moito acceso hoxe en día, non, con moitas oportunidades de ter boa información e contrastada. O que pasa que non sei se, dado que o que decíamos antes do tema de que o mal funcionamento, non nos damos conta de que nos funciona mal o ril ata que o temos en riba, e o mellor eso fai que non nos interesemos tanto, e de aquí a necesidade deste tipo de xornadas de sensibilización. É correcta esta apreciación? É correcta esta apreciación no sentido de que podamos sair á rúa e que o poidamos hacer máis veces ao longo do ano, porque esta non é unha actividade puntual polo Día Mundial do Ril. Evidentemente o Día Mundial do Ril é un día é un pico, non, na visibilización das actividades de Alcer Coruña, pero Alcer Coruña ten un programa que mantén ao longo de todo o ano que se chama Alcer 7 Vidas, o que pretende sensibilizar en materia de doazón de órganos e en hábitos de vida saludables. Este tipo de campañas as realizamos en toda a provincia ao longo do ano. E normalmente, decías antes que pues, a sedentariedade e que evidentemente pues, esa pouca atención que lle prestamos ao funcionamento dos rils moitas veces, como acabamos de concluir, fai que se incremente o número de persoas afectadas por insuficiencia renal ou se mantén nos últimos anos? Nos últimos anos estamos desgraciadamente estamos tendo un aumento de persoas con enfermidade renal. Neste momento se estima que 7 de cada 10 persoas teñen un mal funcionamento renal. Un mal funcionamento renal non quere dicir que teñen enfermidade renal crónica, si quere dicir que os seus riles non funcionan correctamente. E claro, cando a isto, dende o descoñecemento, dende o non saber, que sumamos a nosa vida sedentaria, o noso exceso no consumo de azúcar, a nosa automedicación moitas veces, de como podemos tirar moitas veces de antiinflamatorios, que o que fan é recaer directamente sobre eses riles pois que o mellor non funcionan correctamente. Evidentemente a prevención é importante, ter unha vida sana, que entendo tamén pois é outro dos piares nos que se sentaría unha boa saúde e unha boa situación para previr afeccións, non, do ril. A sensibilización é unha das armas ou das ferramentas fundamentais coas que conta Alcer a hora de axudar a xente, sensibilizar e tratar de mellorar a saúde renal, pero imagino que, sei que vos tendes un montón de servizos que ofrecedes a xente que vos solicita, non? Cales serían os outros piares da actividade de Alcer que moitas veces tamén pasan desapercibidos, igual que non nos acordamos de Santa Bárbara Taquetrona, pois cando necesitamos temos un problema renal e cando necesitamos nunha asociación como Alcer. Que tipo de servizos ofrecedes, Alfredo? Mira, cando preguntas polos servicios que ofrecemos, teño que recordar que todas estas actividades as realizamos en colaboración con moitas entidades, pero sobre todo co Colexio Oficial de Farmacéuticos da Coruña, vale? Que nos está botando un cable a poder realizar todas estas medicións gratuitas de tensión e de glicosa. Pero con respecto ao que preguntabas agora das actividades de Alcer Coruña, divide o seu obxectivo sempre
en dous piares fundamentais, en dous obxectivos fundamentais. Un é a atención ao colectivo de persoas con enfermidade renal crónica, que aí estamos metendo a un montón de persoas, estamos metendo a persoas que están a espera de trasplante, estamos metendo a persoas que están en hemodiálise, estamos metendo a persoas que non poden recibir un trasplante, estamos metendo a persoas que están trasplantadas, vale? Moitas realidades diferentes que afectan, que cada unha ten un impacto diferente sobre o proxecto de vida de cada un e de cada unha, dependendo no momento no que se atope. Pero despois, por outra banda, temos todo o que é a sensibilización, dicir, unha é como unha mirada cara adentro, vale, cara ao noso colectivo e cara a coidar o noso colectivo en diferentes áreas, como pode ser a psicología, o traballo social, o a nutrición, que para nós é fundamental, así como outros, como poden ser a terapia ocupacional ou incluso darlle a luz a aquelas cuestións que teñen que ver co sexual, non? Que moitas veces sempre que falamos de discapacidade que estou metendo a todas, vale? Estou nos metendo a todas, as orgánicas, as físicas, as intelectuais, as psíquicas, como a abordaxe de como afecta a discapacidade sobre a nosa vida sexual moitas veces é moi pouquiño acompañada ou nada acompañada, vale? Na Alcer Coruña é unha das cuestións que temos especialmente presente. Pero unha cousa é a mirada cara dentro do colectivo, é dicir, como imos acompañar o noso colectivo a través destes servizos, e por outra banda é a mirada cara afora, non? Cara á poboación xeral, e que temos nos que ofrecer como asociación de loita contra as enfermedades do RIL á poboación. E sen dúbida, unha das cousas que temos que ofrecer é a sensibilización tanto en materia de doazón de órganos, que sabemos que hai moito estereotipo ao redor de que sexamos ou non sexamos doantes, pero este non é o tema hoxe, non que é o Día Mundial do RIL, polo cal é necesario que fagamos tamén moita sensibilización ao redor de hábitos de vida saudables, é dicir, hábitos de vida que manteñen os nosos riles máis sans, non? Como falamos agora, o consumo excesivo de azúcar, o feito de realizar exercicio físico de forma continuada, o feito de non automedicarnos, controlar a nosa tensión arterial, vale? Cando digo automedicarnos, refírome especificamente aos denominados AINES, non? Que son antiinflamatorios especialmente. Pero dentro de todo isto, é dicir, dentro da mirada cara adentro, que son os servizos que podemos ofrecer á poboación de persoas con enfermidade renal crónica, e a mirada cara fora, que son todo o que é a sensibilización en materia de doazón de órganos e hábitos de vida saudables, eu creo que hai un servizo que é fundamental e base de Alcer porque o leva no apelido, non? Porque Alcer é a Asociación de Loita, pero de todas as entidades, e é o carácter reivindicativo, é dicir, hai unha parte que é fundamental e é base, e forma parte dos piares iniciáticos da entidade, que é o carácter reivindicativo, é dicir, é reivindicar, e cando digo reivindicar non o digo únicamente dende as malas, sino a veces tamén dende as boas, é dicir, sentándonos onde nos corresponde ter que sentarnos e poñer enriba a mesa as necesidades dun colectivo en concreto. A reivindicación que é necesaria e tamén informar é un xeito de reivindicar e de lembrar que hai que buscar esa saúde renal que se conmemora, como decimos, o vindeiro día 12 con ese Día Mundial do RIL e con as actividades que aquí na comarca vai facer Alcer Coruña. Por certo, como contactamos con Alcer para máis información sobre estas cousas que estamos a comentar hoxe, normalmente lembramos a xente como pode achegarse a todo o que facedes e coñecer un poquinho máis. Podes achegarnos a través deste teléfono, que é o 670 3390 66, a través do noso correo electrónico, que é info@alcercoruna.org, ou ben a través da nosa página web, que a través de aí podedes atopar toda esta información, que é alcercoruna.org. Coruna con N, porque xa sabedes que todo informático e todo digital non nos permite moitas veces a ñ española e a ñ galega.
Alfredo, mensaxe final para a xente para lembrar que ese día 12 temos unha cita, non, coa información e coa saúde renal, e que deberíamos estenderla a todo o ano, non, e buscar sempre esa saúde máxima. Que mensaxe deixamos? Pois mira, a mensaxe que deixamos sobre todo é que cando nos vexades non nos vexades con medo, porque isto creo que nos pasa, non? Habitualmente eu creo que estamos nun momento especialmente individualista, no sentido de que imos pola rúa, vemos unha mesa informativa e intentamos irnos polo lado contrario da rúa. É dicir, achegadevos, falade con nós, imos estar en Marinera Sitio o día 12, imos estar no Odeón o día 11, imos estar o día 12 na Praza do Toural en Santiago, imos estar persoas da asociación, imos estar persoas profesionais de farmacia realizando medicións. Achegadevos e informadevos sin medo, que somos, sen dúbida, imos crear espacios cheos de calidez, eso por descontado, e sen dúbida creo que cheos de calidade tamén. Pois con Alfredo Saborido, vicepresidente de ACE, coordinador de ACE Coruña de actividades, que nos lembra que a semana que ven temos o Día Mundial do Ril, e debemos informarnos porque o Ril é unha das, como outros órganos, importantísimo na nosa saúde. Temos que buscar, perseguir ese estado de saúde xeral bo, e por suposto o estado de saúde renal, que debe ser óptimo. Alfredo, moitas grazas, moito éxito coa campaña. Moitas grazas